A gran riqueza de especies que albergan as augas da praia de Río Azor en Ribeira convertérona no lugar idóneo para a celebración do 5º Campeonato Infantil de Fotografía de Peixes, que terá lugar este sábado. Gustanos empezar cos pequenos porque, aparte de que son eles os que moitas veces están na praia e nas charcas vendo un pouquiño esa diversidade que hai pois tanto de peixes como de algas e de outros invertebrados, pois é a maneira de que coñezan o que hai e que unha vez que o coñeces, pois que aprendas a respetalo e a coidalo. Os pequenos mergullaránse a partir das 10 da mañá co obxectivo de tomar o maior número de fotografías, posto que se premiará a maior cantidade de especies rexistradas. Aquí o que se trata pois é de intentar facer fotos do máximo número de especies de peixes posibles. Temos, contando así un poquinho no reglamento, unha zona balizada que sencillamente toda esa zona de aí hasta a orilliña, podes facer fotos incluso polas pedras, andando, non tens nin que mergullarte, o sea que podes facer todo fotos onde queiras, a pouco fondo, que é onde máis bichos hai, e despois pasalo ben durante 2 horas. Ao final, pois bueno, irán os xuíces a valorarán o número de fotos e a calidade, e hará unha clasificación, tanto por femenino como masculino, son categorías independientes. Poderán participar nenos de 4 a 16 anos acompañados dun adulto. A xornada prolongarase ata 1:30 cando terá lugar a entrega de trofeos previo habituallamento para os participantes mentres o xurado delibera. O Concello de Ribeira colabora co Club Subacuático Sotavento na organización desta cita deportiva que se celebra no municipio por 4º ano consecutivo, que tamén ten acollido os campeonatos galegos e de España desta disciplina. Agradecer ao Club Sotavento aquí que nos está representado por esta actividade que para nós pon en valor unha riqueza ambiental e paisaxística como é esta playa de Río Azor, que é a 4ª edición, como eles decían, que xa se vai aquí este concurso, este Open. É que o Club Sotavento leva 4 edicións organizando nesta praia, neste paraxe tan emblemático noso, unha praia que a verdade é que dá gusto con todo este paisaxe de fondo que ten a costa de Ribeira, a outra parte da ría, e todos os participantes, pois, cando se fan aquí 4 edicións, será por algo, será que sacan imaxes moi boas e que o entorno así o permite.